A Deputación creará 1.400 postos de traballo en toda a provincia dentro da oferta de emprego que ten aberta para reducir o desemprego. Un destes plans é o Lugo Emprega, que continúa co proceso de selección. Esta semana realizáronse as entrevistas aos aspirantes de 37 concellos que superaron o examen da primeira fase selectiva e a vindeira semana desenvolveránse o resto. Os parados que resulten seleccionados comezarán a traballar o 1 de marzo nos concellos adscritos ao programa, que son todos a Gaso do Incio. Son os 9 aspirantes ás prazas de Friol a punto de entrar á entrevista persoal, a última fase do proceso selectivo. Todos buscan a súa oportunidade, en algúns casos, como o de Manuel, das poucas que tivo en moito tempo. Levo 2 anos xa e pico, xa acotei o paro. Entón, é a única, hoy en día, para poder, como suele dicir, rascar algo. Malia que os seus perfis profesionais son moi distintos, a posibilidade de conseguir un destes postos de traballo é nestes momentos a mellor saída para eles. Como todo o mundo temos os nosos gastos, teño a letra do coche, afortunadamente cargos familiares non teño, pero ainda así, claro, o paro tamén se acaba. Parecen estas oportunidades hai que aproveitarlas, ainda que non seña dos estudios que fixen ni nada, pero hai que empezar a cotizar. Unhas horas despois, tocaba o turno dos aspirantes para as 7 prazas do Concello de Portomarín, que valoraron a importancia do programa. Te parece moi ben, son 6 meses que aproveitas e aforras o paro no momento. Nos vindeiros días continuarán as entrevistas para os candidatos que pasaron o exame no resto de concellos con menos de 5.000 habitantes e que se adheriron ao plan provincial. O Concello de Lugo leva anos traballando na inserción laboral dos desempregados do municipio con iniciativas como Lugo Emprego Activo. Trátase dun programa formativo que inclúe prácticas en empresas de Lugo. O proxecto confinanciado con fondos da Unión Europea serviu de modelo a outras cidades de Europa. Unha formación integral dirixida ao chamado emprego branco é a base do programa Lugo Emprego Activo. É dicir, traballar con persoas maiores en atención a domicilio, con persoas con discapacidade e incluso transporte sanitario. E consideramos que os servicios sociosanitarios van ser un bon nicho de emprego e que temos que ter xente ben formada para que poda traballar nestas profesións. O proxecto de inserción laboral vai dirixido ás persoas con maior dificultade para atopar un emprego. Chámanse precisamente itinerarios personalizados de emprego porque aténdese a situación de cada un dos participantes, se lle trata de dar unha solución, a mellor das solucións, para que atopen un emprego. Técnicos do Centro de Formación e Orientación Laboral do Concello de Lugo entrevistan estes días os máis de 600 desempregados que aspiran a participar no programa formativo. En el baremo se puntúa si la persona, por ejemplo, las mujeres víctimas de violencia doméstica, en situación de riesgo, personas en situación de riesgo en general, etnias desfavorecidas, hogares monoparentales. Se barema también a favor las personas que hayan perdido el trabajo en los últimos 12 meses. O proceso de selección rematará a mediados do vindeiro mes de marzo. Os admitidos percibirán unha bolsa de 400 euros ao mes. Os autónomos e pequenos empresarios son un piar fundamental da economía da nosa provincia. A Deputación aposta por este sector con iniciativas como a creación dunha plataforma de comercio electrónico ou coa contratación de persoal para contribuir a dinamizar o empresariado de concellos como o de Palas de Rei. A Asociación de Mulleres Empresarias da provincia de Lugo serán as primeiras en adaptarse á futura plataforma de comercio electrónico que impulsa a Deputación de Lugo e que entrará en funcionamento en marzo. O principal obxectivo deste programa é brindar aos autónomos a posibilidade de ampliar o seu mercado e mellorar así a economía da provincia. O retrato económico desta provincia é un retrato que, se tuéramos que destacar un sector comercial e industrial, sería dos autónomos. Por tanto, para nosotros sempre están no primeiro punto das nosas preocupacións políticas. E por eso queríamos que nese programa Innovate, que é un programa de marcado carácter tecnológico, non se quedaran atrás, que se incorporaran. A asociación recibiu unha subvención de 46.000 euros para consolidar a páxina web onde porán a venda os seus produtos. Este es un proyecto ambicioso donde participan 30 empresas dirigidas por mujeres y de diferentes sectores y ámbitos, como puede ser la papelería, ganadería, productos ecológicos, peletería, empresas cárnicas, belleza y estética, formación, entre otros.
Actualmente a provincia sitúase á cola da venda online cunha porcentaxe de 5,7% fronte ao máis dun 11% da Coruña e un 8% de Ourense. Un dos obxectivos da Deputación é achegarse a estas cifras neste ano 2011. A Deputación tamén apoia os autónomos e pequenos empresarios a través de convenios como asinado esta semana ca Asociación de Comerciantes e Industriais de Palas de Rei. A través deste acordo, o organismo provincial contratará a 3 traballadores para incrementar a actividade da asociación en prol do sector socioeconómico palense. Axudalle a resolver problemas por medio de administracións, por medio de cousas que a veces o traballador autónomo ten máis tempo, digamos, empleado no traballar que no resolver circunstancias que non está ao tanto, ni moito menos. Entón, esta xente dedícase a facer ese tipo de traballos. Non somos pequenos todos industriais, pero que que estamos a pulso aí, que a crisis que temos, aguantando un pouco de todo o que está pasando, a ver si isto penso que vai mellorar a largo plazo, non? E a iniciativa do presidente, pois iso xa dou por ben feita. Os autónomos e pequenos empresarios, como os de Palas de Rei, son un pilar fundamental para manter o emprego na nosa provincia. Son todo empresas de 1, 2, 3, 4 traballadores que son un 20 e pico, un 30% da empresa en sí. Cada un que se perde ou se gana é moito valor. A CIPA, que se constituíu en 1998, representa un cento de autónomos e PEMES adicadas ao comercio, hostelería, gandeiría ou construción, entre outros.